Bueno, boa tarde. Benvidas e benvidos a esta sesión de tarde. Das múltiples e posibles olladas coas que abordar o concepto tempo que nos reúne esta semana, a conexión do tempo coa memoria individual e colectiva e, polo tanto, co concepto de identidade é unha das que merecen, como non, atención detallada. O tempo non é xa onde acontecen as cousas, é a sustancia da que estamos feitos e feitas. A capacidade de recoñecerse nunha biografía individual ou nunha memoria colectiva pode ser o único xeito de ser e, polo tanto, o único xeito de ser para o futuro. Pero que sabemos do noso pasado, quen o escribe, que mecanismos operan para que se construa unha comunidade, para que esta legue a xeración seguinte os seus saberes, o saber sobre si mesma, ou que mecanismos operan para que se construa a súa desmemoria. Son cuestións pouco evidentes e nada doadas. Para abordar estes temas desde nós, desde Galicia, contamos esta tarde con Anselmo López Carreira. Ele é licenciado e doutor de Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago, foi catedrático de ensino secundario, profesor titor na UNED. Ten moitos traballos, moitas investigacións sobre a historia medieval de Galicia. Destacaríamos o seu libro do ano 2020, O Reino Medieval de Galicia, Crónica dunha Desmemoria, distinguido co premio Losada Diéguez. Tedes o currículum no dosier que tedes na man. Dámoslle as gracias por ter aceptado o convite da Aula Castelao de Filosofía. Tamén as gracias polos seus estudos e por axudarnos a pensar con cada traballo, igual que nos axudará a pensar esta tarde. Moitas grazas, ten a palabra. Boa tarde. Son eu quen agradece a tan amable presentación, o convite feito pola organización e, por suposto, a asistencia de todos vostedes. Desde hai moito tempo son eu asistente ás xornadas de filosofía, por eso para mí é unha alegría estar aquí deste lado agora. Non obstante, por desgracia, o meu corazón ten que estar e está con Palestina. Preparei un tema moi transversal, tiven que ir reducindo, non sei, porque o tempo compre e é unha entidade bastante fixa, cronometrada. Por tanto, pois, aínda perxudicando probablemente a empatía comunicativa, pero para manterme fiel ao tempo que se me concede, pois vou a pasar a ler o que teño aquí escrito, o meu relatorio. Vou cronometrar, non, total, vou non ler todo, non foi falta cronometrarlo. Ben, tempo, historia, nación. Son tres palabras que comparten campo semántico e cada unha delas está na base que explica a seguinte. O obxectivo da historia é coñecer a sociedade na súa evolución a través do tempo e a nación é tal vez a formación social máis duradeira e resistente que se forma, transforma, desprega a súa identidade e mesmo desaparece a nación no seu correspondente segmento cronolóxico. Parto da clasificación de Galicia entre as nacións existentes. É preciso xustificar tal afirmación de que Galicia sexa unha nación? Pois coidamos que sí. É unha necesidade epistemolóxica, pois nada se pode afirmar ni negar sobre o que se descoñece, aínda que o perfil da nación chegue a ofrecer bordes borrosos, como acontece con tantos conceptos científicos, e máis aínda se cabe que os das chamadas ciencias humanas. Lembremos, por exemplo, as discrepancias existentes acerca do que Estado, unha clase social ou a revolución, que os son de tantos colores.
de uso común en socioloxía e historia, o cal obriga a precisalos coa maior exactitude posible, sobre todo se a partir de algún deles extraemos derivados, como acontece cunha cuestión tan de actualidade como son os nacionalismos, cuxa, cito, idea motriz, di Beramendi, cuxa idea motriz é a idea de nación, pois o nacionalismo é unha ideoloxía que se produce a partir da categoría de nación. Se non temos moi claro o que é a nación, dificilmente sabremos o que é o nacionalismo, chamaremos nacionalismo a cousas mesmo moi contraditorias entre sí. Por outra parte, porque se ten argumentado desta maneira, non falemos da nación porque é un tema moi difícil. Saber, é realmente difícil delimitar o concepto de nación, ao que desde hai milenios se lleven dando o mesmo nome, e é difícil acadarmos un consenso fundamentado sobre o seu significado. Un repaso ao uso que se ten feito dese sustantivo revela a persistencia da mesma idea ao longo dun dilatado lapso temporal, sin apenas matices, e que o desvío entre unha atribución de factores estruturais e outra na que priman os convencionais, transformando a nación en sinónimo dunha determinada forma de Estado, prodúcese só a partir de finais do século XVIII, sin que sexa posible ocultar a súa raíz ideolóxica e o seu utilitarismo político. Os vínculos tecidos pola sociabilidade do ser humano foron xerando identidades colectivas, produto da convivencia sostida no tempo, desde a familia ata o Estado plurinacional. Todas estas formacións sociais son obxectos da historia, mas unha delas, a nación, móstrase particularmente sólida e condensa toda a gama dos elementos que a constituen e que, a súa vez, condiciona todos os demais, creando por encima, por exemplo, por encima da familia ou do grupo social, ou por debaixo do Estado, unha resistente identidade colectiva que trascende outros agrupamentos. Os gregos, sin por eso pensar que fosen eles os primeiros en darlle nome, chamáronlle etnos, un grupo humano que comparte trazos identificables por parte do observador externo, derivados dunha orixe común, pero que xa naqueles comenzos da historia, xa daquela se presentaba alterada polo paso do tempo, polo que algún historiador actual coida preferible recorrer a expresión de práctica étnica para suliñar o seu carácter diacrónico, non fixado nun cadro inalterable, nin siquiera a etnia sería algo inalterable. Entre esas etnias estarían, por exemplo, os caleicoi. Ben, os romanos empregaban dous termos que en principio cabe considerar prácticamente equivalentes entre sí e que se manteñen ao longo da alta Idade Media, pero que difiren, algo que interesa recalcar, os dous termos que son gens e natio, perdón, referidos tamén a unha comunidade de orixen, pero que interesa recalcar que difiren de populus, expresión de pertenza xa a un corpo político, non a orixe común. Como é notorio, natio, cuxa traducción literal é nación, impúsose no léxico común e sociolóxico sen apenas variación de contido semántico, en tanto que gens, que era outro termo utilizado polos romanos, perdeu o seu uso en favor de etnia no seu sentido de comunidade originaria e quedou reservado ao campo antropolóxico. A teorización en col do concepto de nación iníciase no momento en que esta se convirte en cerne dun problema. Mentras non hai problema, tampouco se fala do tema. Nun problema, a chamada cuestión nacional. Ou seja, co inicio contemporáneo do nacionalismo como un dos instrumentos para a construción do Estado liberal ao longo do século XIX, cando o novo modelo de Estado, o Estado liberal, se presenta como Estado-nación, producíndose así a pretendida identificación daqueles conceptos diferentes, o de natio e o de populus. Porén, non se pode descartar que en épocas ben anteriores, e en contra do que adoita afirmarse, nos atopemos xa, antes desta identificación do século XIX, nos atopemos xa ante proclamas inequívocamente nacionalistas, chamadas a solidaridade nacional nun conflicto no que se sinte ameaza dun colectivo exterior. Non é certo, por tanto, que o nacionalismo xa algo moderno, contemporáneo, rastrésase na historia. Cando se sinte unha ameaza contra a identidade do pobo e que, polo tanto, ese pobo ten conciencia de selo, senón non sentiría ameaza. No século XIV temos un bo exemplo na Revolución Portuguesa de 1383.
cando os partidarios do mestre de Avís convocan repetidamente, e isto é textual, aos verdadeiros portugueses, fai continuamente chamadas aos verdadeiros portugueses, contra o enemigo exterior, que son, nese caso, galegos e castelans. A dificultade de fixar un campo ben perfilado para o concepto de nación xurde cando se ignora esa diferencia de contidos entre natio e populus, entre nación e Estado, e o seu significado originario se sustitúe por outro de natureza política, ignorando o dilatado proceso histórico que foi conformando a nación a través de sucesivas xeracións, considerando, en cambio, produto da decisión dun momento determinado, cando se construí un determinado tipo de Estado. A mesma secular existencia e dúas palabras distintas mostra a necesidade sentida de dispoñer de dous termos específicos cos que nomear dúas realidades que se recoñecen diferentes, nación e Estado. Aínda no mesmo desenvolvemento da Revolución Francesa, ambas comezaron utilizándose co seu valor tradicional, chamándose nación o conxunto das persoas de todos os estamentos ou estados, ata que a autoexclusión dos privilexiados provocou a sinécdoque pola que se considerou nación o corpo político voluntariamente integrado polo terceiro Estado. A maiores, a equiparación de nación e Estado, é dicir, a exixencia de soberanía, que é a condición necesaria do Estado, o Estado ten que ser soberano, a exixencia de soberanía para ser nación, se nación e Estado é o mesmo, conduce o paradoxo de terse que negar a existencia de nacións sin Estado. Non pode haber nacións exentas de soberanía se a nación é o Estado. E tamén, por tanto, a posibilidade do nacionalismo. Non pode haber nacionalismo se non existe a nación, se só existe o Estado. Algo que, de todas maneiras, existe. Está aí a realidade. E, ademais, como factor histórico determinante, polo menos na historia contemporánea. Pero ao mesmo tempo que na Francia revolucionaria se quería reforzar o novo modelo de Estado conferindo a solidez da nación mediante a creación do concepto de Estado-Nación, a demanda romántico-liberal de plena emancipación da persoa na súa dimensión social-identitaria daba orixe nos países dependentes aos movimentos nacionalistas, con especial intensidade en lugares como Irlanda, Polonia, Hungría, e aos regionalismos, inicialmente culturais, de Cataluña, País Vasco e Galicia, así como aos movimentos unificadores de Italia e Alemania, facéndose en todos os casos, fincapé de maneira máis ou menos explícita nas particularidades físicas e culturais, independentemente da vontade explícita dos seus nacionais. Pois isto suporía xa unha conciencia política en vías de elaboración e tamén suporía a disponibilidade de instrumentos que a canalizasen. Ese sería un paso posterior. En Italia, Giuseppe Mazzini, Pasquale Mancini apelaban ao carácter diferencial da lingua, á unidade xeográfica otorgada pola peninsularidade, no seu caso, e a pertenza a unha determinada raza, que hoxe mellor traduciríamos por etnia, coincidindo co alemán von Ranke, pai do positivismo histórico, quen tamén privilexiaba o valor da terra e da etnia como elementos determinantes da nación. En cambio, o francés Michelet, un dos creadores da historiografía francesa, negaba a necesidade de compartir raza nin lingua, concedendo maior importancia a unha comunidade de sentimento, ou sexa, a decisión de organizarse en común. Mas, en realidade, como formula outro francés, Renan, hai na nación un elemento que está no presente, polo tanto conxuntural, que é ese consentimento mutuo, queremos vivir xuntos. Mas tamén outro que procede do pasado, a herdanza, o legado de recordos recibidos, é dicir, a identidade fraguada pola memoria histórica. Non debemos creer que a importancia concedida por italianos e alemáns aos factores materiais os levaba a descartar a función da consciencia. Por iso, afirmaba Ranke que as nacións, literal, non son totalmente naturais, senón que teñen máis de historia que de etnia ou de xeografía. E explícitamente Mancini, italiano, consideraba a insuficiencia deses elementos, dos elementos objetivos, os elementos naturais, que eran necesarios, pero non cristalizaban en nación sin a conciencia. En todo caso, o desenvolvemento dese conxunto de factores ao longo do tempo implica a historicidade da nación, o seu carácter dialéctico, non estático, en evolución sobre un núcleo non inmutable, pero resistente, o povo, folk,
capaz de manter a súa consciencia a través do tempo e das eventualidades, o que o romanticismo alemán denominou espírito do povo, Volksgeist, que malia esa formulación idealista, ven sendo o que Marcial Gondar entende como identidade dunha colectividade en canto de el proxecto, chamada o futuro, non unha esencia inmutable, senón un proceso, cuxos o que el chama operadores fundamentais son a lingua, o tempo e o espazo, delimitado, sigo citando a Gondar, delimitado por unhas fronteiras que non só lle garanten a nación a súa cohesión interna, senón que ademais a fan identificable desde fora ante os demais. Non unha muralla infranqueable, senón, como propón Regis Debré, unha fronteira dotada de portas que defende o interior, pero que se abren o tránsito. O contrario da nación, que é resistente porque enraíza no povo, no folk, o Estado, como lembraba Herder, un dos primeiros teóricos románticos do nacionalismo, o Estado perece, desaparece rapidamente, efectivamente. E iso pode acontecer nun instante. Agora hai Estado e mañán desapareceu. Na nación non pasa iso. Non é casual que despois desta primeira aproximación á cuestión nacional por parte dos pensadores románticos se abra outra que ten por marco o Imperio Austro-Húngaro dentro da corrente denominada austromarxismo, cando ese bello Estado plurinacional entra en crise e se extingue ao redor da Primeira Guerra Mundial. Contestando a incoherencia da xeneralización do termo Estado-Nación, Kautsky advirte da inexistencia do Estado Nacional puro, xa que non hai, di el, ningún Estado que englobe a nación enteira ou que non conteña outras nacións. Outro austromarxista, Otto Bauer, define a nación común, e aquí atoparemos cousas que nos resultan algo familiares, polo menos que somos mayorcitos. Otto Bauer define a nación como unha comunidade de carácter, entendendo por isto, di el, un conxunto de trazos distintivos que vinculan entre si os compatriotas e os separan das demais nacións, fixándose non nos elementos que a conforman, senón no proceso, no que ele chama historia en común, que é a causa activa que determina a combinación de todos os demais factores, factor xeográfico, étnico, etc., xerando unha comunidade de destino. Isto ten un engadido que é de outro personaxe. Xerando unha comunidade de destino, onde o termo comunidade ten o sentido kantiano de interacción recíproca profunda. E o destino para este pensador e político é o seu desenvolvemento histórico. Desenvólvese na historia. Hai un destino que fai que se van un destino que se vai facendo, non que estea escrito, Eso que chama el destino. A partir de aí, e como instrumento teórico da construción da URSS como Estado expresamente multinacional e do inicio dos movimentos descolonizadores do pasado século, a atención ao tema da nación e do nacionalismo desenvolveuse principalmente no campo do marxismo, cuxas raíces fúndense ata o ben ponderado contributo do propio Marx acerca dos casos candentes de Polonia e Irlanda e o ben desafortunado de Engels, cruamente fiel ao panxermanismo gran alemán, certamente deslumbrado pola potencia do movimento obreiro nos países máis industrializados en contraste cos rurais da Europa central e oriental, que consideraba que eso eran refugallos de nación. Nunha liña chauvinista que se prolonga ata a actualidade e da que temos un explícito exemplo nunha prescindible achega de Ed Hobsbawm, neste caso en versión imperial británica. A coñecida definición de nación que ofrece Stalin, exposta nun artigo publicado en Viena en 1913, o marxismo e a cuestión nacional, consiste na enumeración de factores, idioma, territorio, economía e psicoloxía colectiva, que, interactuando históricamente, ou seja, no tempo, producen unha comunidade humana estable que se manifesta nunha cultura propia. Definición sintética e cómoda, pero limitada pola súa manifesta conxunturalidade, pois obvia o carácter diacrónico da evolución desde o etnos ou a gens ata a natio e obvia e a chegada ao nacionalismo actual. E o que fai esta liña é encerrar a nación na época do capitalismo ascensional, que lle chama, fronte a toda evidencia
e en contradición coa historicidade que previamente incorporaba na definición. O sea, para Stalin, a nación é un produto da historia contemporánea e só pode existir na época do capitalismo ascensional, contradicindo a propia historicidade que incorporaba anteriormente na definición. Castelao botou man da fórmula de Stalin en Sempre en Galiza, no 44, pero matizouna sabiamente, por unha parte insistindo na diacronía e na dialéctica, na nación como complexo de lugar, tempo e raza, é literal, que digo, ou sexa, e agora eu traduzo, lugar, tempo, raza, por espazo, historia e povo, sin que apenas debera ser necesario advertir que o termo raza, ou se desbotado para o xénero humano, comprenténdelo no seu estrito contexto cultural, declarando o propio autor que, literal, cito, o nacionalismo racista é un delito e tamén un pecado. Ademais, no libro 4 desa obra do Sempre en Galiza, engadido no ano 47, coida Castelao imprescindible o papel da conciencia política, o que ele chama ideal patriótico, por parte do que en sí é unha comunidade larvada. Poden estar todos eses factores que chegan a conformar a nación, pero están larvados, é unha comunidade larvada, para que deixe de selo e que cobre vida gracias á idea de Estado. Só a conciencia e a decisión política fan que esa entidade larvada se convirta realmente nunha nación. A experiencia actual, inmersa na loita anticolonial, mostra, en efecto, que os factores étnicos latentes desde moito tempo atrás, asociados a un común pasado cultural, histórico, precisan do libre recoñecimento de institucións para cristalizaren nunha entidade nacional efectiva, algo que se ten comprobado moito na África contemporánea. A aparición do nacionalismo en Galicia supuso a creación dun terreo propicio para o desenvolvemento dun esforzo intelectual capaz de proporcionar respostas sobre o ser e a manifestación política da nación. Unha andamiase teórica axustada ás liñas mestras trazadas polo marxismo, que valórese como se valore, forma esa parte do patrimonio inmaterial da nosa identidade. Como afirmaban Francisco Rodríguez e Ramón López Suevos en 1978, nun conciso traballo conxunto, a visión materialista da nación afírmase na súa historicidade, o cal supón un concepto de nación antiesencialista e fondamente histórico, cuxo material larvado, repetimos a Castelao, cuxo material larvado ou nación en sí, tornando a Kant, presente desde a Edade Media, está en camiño de transformación cara a nación para sí, cuxo factor desencadeante, como explicara Beiras nunha entrevista concedida unha década despois, o factor desencadeante que fai pasar da nación en sí a nación para sí, vai ser a consciencia nacional, indispensable para que podamos falar de nación, por máis que esa consciencia resulte difícil de identificar e medir, pois é, desde logo, unha magnitude relativa. Cos argumentos hasta aquí expostos, afirmo que existen trazos objetivos e socialmente subxetivos cuxa interacción permite otorgarlle a unha comunidade humana o nome de nación. A súa historicidade obriga a desbotar o acoutamento nun breve período da historia contemporánea e a observala na longa duración, sen agora ser preciso poñerlle data de nacimento. Ainda sendo obxeto de debate, ou precisamente por eso, se Europa e as nacións que a compoñen nace ao longo da Edade Media, deixaremos fora do noso alcance o tempo anterior á Edade Media, non sin lembrar que a propia palabra natio é latina e que, por tanto, xa daquela se percibían dentro do máis amplio conxunto das etnias as peculiaridades que configuraban un grupo nacional, un grupo coherente. Os suevos entre os irmanos, por exemplo. Sin que falten exemplos de autoidentificacións, ou seja, desde o interior do propio grupo. É dicir, a consciencia de pertenza a entidades supralocais non definidas por convencións políticas, sino culturais integrados nunha memoria, como epígrafe funerario daquela muller galaica que a sí mesma se presenta, bueno, presentana os que enterraron, que a sí mesma se presenta como celta na súa lápida, ou aquela outra que fai constar a súa condición de suaba. Hai un acordo generalizado en que na Edade Media a nación existe, moito antes da época do capitalismo ascensional e do liberalismo. Nación e sociedade industrial
son dous fenómenos que compre estudar separadamente, aínda vendo relación entre eles. Téndese a datar a actual configuración das nacións europeas na fase das transformacións experimentadas durante a Baixa Edade Media, resultantes da Guerra dos Cen Anos, das convulsións demográficas, peste negra, da influencia do pensamento aristotélico introducido en Occidente, en Occidente cristián no século XIII a través de Averroes. Mas é unha interpretación que adoece de extrema focalización concedida aos modelos inglés e francés, son os principais contendentes na Guerra dos Cen Anos, e que segue a confundir os conceptos de Estado e nación, pois o que apuntan esas transformacións do século XIV en realidade é a aparición do denominado Estado moderno do antigo réximen, que a súa vez é o precedente directo do Estado liberal contemporáneo. Xa por iso, en 1939, Marc Bloch, célebre medievalista, historiador e demócrata, reaccionaba contra a moda que chama él de certos historiadores de negaren toda conciencia de pertenza a un grupo nacional durante a Edade Media, ao constatar que persistía por encima dos reinos medievais, persistía sempre a lembranza durante a Edade Media de agrupamentos máis vellos que non tiñan nada que ver co organización política, ou seja, de entidades nacionais. Por tanto, podemos concordar en que hai Estado cando unha poboación obedece a un goberno. En cambio, a nación ten unha remota antigüedade. Non é o momento de precisarmos que ten remota, mas non falta no campo do medievalismo quen a retrotrae ata o comezo mesmo do período medieval, notando indicios de consciencia nacional xa no século VI e unha idea de nación, por exemplo, no reino toledano dos godos no século VII, rexeitando categóricamente incluso a datación baixo medieval da nación. Cunha argumentación na que, de novo, neste caso, non se deslindan os campos semánticos de nación e Estado ou reino asociado a este tamén ao exercicio da soberanía. Eso sí, a autora, que é unha autora que pensa que se pode falar de nación no século VI e no VII en Europa, a autora recoñece que, cito, entre o Regnum Romanorum e o Regnum Gotorum, a crónica de Idacio testemunha a etapa intermedia do Regnum Suevorum do século V, co que, sobre eses supostos, esta sería a máis antiga nación europea. Non cabe dúbida de que Galicia, sin necesidade de ostentar prevalencia cronolóxica sobre ningunha outra, é unha nación, xa que reúne e combina adecuadamente todos os requisitos exigibles. Sexan estes os factores históricos a longo prazo, por iso independentes das vontades circunstanciais, ou ben a conciencia colectiva asumida por un grupo social e recibida con diferente intensidade polo resto da poboación, ou incluso a cristalización desta conciencia en entidades políticas de distinto alcance, desde grupos políticos representativos, partidos nacionalistas, por exemplo, ata institucións de autogoverno. Todo cal configura unha formación social dinámica que evoluciona ao ritmo marcado pola historia. A primeira institución política, cando me pase moito tempo, pero moito, ídeme a avisar. Quen te queda, Ben, a primeira institución política existente no espazo xeográfico onde nacerá Galicia foi a provincia romana de Galaecia, creada no século III, cuxa denominación se mantivo ininterrumpidamente ata hoxe, caso moi pouco común en Europa. Poucos países europeos conservan o nome desde tempos tan recuados, Sin pretensión de movermos os marcos da Edade Media, que dixen que non íamos ir máis atrás, non por iso deixaremos de observar que certos factores tiñan que estar activos previamente nesa área, onde son visibles sinerxias derivadas da acción do ser humano nun medio físico que durante milenios e ata datas ben recentes impoñía condicións dificilmente franqueables. Ou hai auga ou non hai, ou a terra é fértil ou non é, ou o clima o permite ou non o permite. Polo que clima, relevo, hidrografía, edafoloxía, etc., modelaban as formas de habitación e de economía, permitindo, por unha parte, a intensa ocupación do espazo testemunhada pola abundancia de petróglifos e castros milenios antes da nosa era, que xustifican a elevada cifra de habitantes do censo do século I que nos transmite Plinio, segundo cal o conxunto da Galaecia, a Galicia actual, norte de Portugal, zona asturleonesa, a Galicia dos tres conventos, en principio, acadaría uns 3 millóns e medio de habitantes. En contraste,
coas comarcas meseteñas que se estenden cara ao leste do macizo galaico por Terra de Campos, que logo vai estar integrada tamén como cuarto convento na Galicia do século IV. Por Terra de Campos, que as fontes medievais denominan Terra de Fora, ou de Foris Montes, ou de máis alá dos montes, non? Que presentan unha densidade de poboación moi baixa, diseñándose así no oeste unha subárea específica na que os romanos construíron a primeira Galaecia, a dos tres conventos jurídicos, Bracarense, Lucense e Asturicense, e na que a persistencia dos vellos asentamentos que revela a arqueoloxía obriga a conceder máis peso aos factores de continuidade histórica, de continuidade e de evolución, que os de fractura. Por iso Murguía atopaba na protohistoria trazos que colocaba xa na base da configuración de Galicia, no que de feito coincidía coa concepción dominante entre os historiadores europeos do seu século, desbotando desa maneira o ahistoricismo inherente á proposta liberal que ve a nación como produto dunha determinada concepción política. A xeneralidade dos teóricos da nación concederon importancia capital ao idioma, pois este, que por sí mesmo é atributo específico do ser humano, decían os homes de voz articulada, que decían os gregos, atributo do ser humano, non só delimita o territorio compartido por unha comunidade concreta, sino que ademais supón a súa previa existencia. Ten que haber comunidade previa para que esa xente teña unha fala común. Na medida en que a creación de códigos de comunicación comuns entre os seus integrantes e diferentes dos demais, só é concebible se esa comunidade preexiste. E con ese vínculo, ademais, vaise fortalecer cara ao futuro. Se o idioma galego se formou durante o escuro período que vai dos séculos VI ou X, tense necesariamente que deber a unha delongada convivencia previa. Creo que as primeiras mencións medievais a unha identidade galega, que naturalmente se fan desde fora, desde o que nos ven, debémolas aos andalusís Ibn Hayyan e Al-Bakri, dos séculos X e XI respectivamente, que especifican dentro da extensa Galaecia política, Galiquilla, que lle chamaban, outra máis reducida definida por elementos especificamente humanos, é dicir, étnicos ou nacionais, a Galixilla. No século X distínguese a Galiquilla, que sería a Galaequia, da Galixilla, que sería prácticamente a Galicia actual, prácticamente coincidente co Galicia actual e o norte portugués. Mas non achegan, ningún nin outro, non achegan ningún dato acerca dos seus habitantes, cos que poideramos contrastar identidades nosas cos de aqueles e procurarmos o reflexo da nosa imaxe actual. Faino Hemerípico, no século XII, na súa célebre guía de peregrinos, incluída no Códice Calistino, cunhas breves pinceladas extraídas dunha observación necesariamente reducida, mas que, aínda a risco de caer no tópico, reflicte a forma en que se nos veía, a parte de ser o material co que contamos. Asegura o peregrino francés que os galegos, aínda sendo os hispanos máis semellantes aos seus paisanos, nota de por sí moi positiva que un francés diga eso, non? Habitantes dun país fértil e abondoso, en contraste coa meseta que vén de atravesar, os galegos, a pesar disto, son de irascibles e pleiteantes. Se a esta impresionante e suscitiva imaxe, limitada polo tempo que puido pasar en Galicia e o itinerario rural e lineal que seguiu polo camiño, e engadimos as mostras que para esas datas, para o século XII, xa estamos falando, que para esas datas posuímos da forma en que falaban os galegos, e con moita máis precisión a partir do século seguinte, do XIII, cando se generaliza o uso do galego na documentación e esa fala xa non é familiar, recoñeceremos nos galegos da plena Idade Media, 11, 12, 13, aos nosos directos de banceiros, aínda faltando tanta historia por andar, tanto acontecer que modelou aquela sociedade para ir a transformando na actual. E se agora, precipitándonos cara atrás no tempo para ver se logramos algunha identificación con galegos máis antigos que as do século XII, se désemos un gran salto para toparnos con Estrabón, ao redor do cambio de era do século I, cando o romano se presenta en Galicia, descubrimos, en cambio, moi pouco, que tampouco non é nada, onde identificar
elementos identitarios comuns, quitando tal vez a ruralidade, a dispersión predominante do hábitat, a humildade das aldeas, os castros e da vida no seu interior, que o autor narra xunto con algún outro detalle, ademais da mencionada continuidade habitacional que demostran os vestixios arqueolóxicos. Non hai rupturas na ocupación de espazo. Polo medio, deixamos a inesperada instantánea, polo medio entre o século I e o século XII, a inesperada instantánea notada no século VII por Isidoro nas etimoloxías, cando explica que o nome dos galegos, facendo etimoloxía, o nome dos galegos se debe á brancura da pel, como a dos galos. Cantos galicienses vería Isidoro? Sobre a base dos difusos elementos que estimemos actuantes na configuración da Galicia romana, entramos na Idade Media coa constitución do Reino Suevo a principios do século V. Non se pode ignorar o feito de que a instauración dunha superestrutura política exclusiva, que desde logo no século VI se denominou Reino Galego, Galicia Regnum de que fala Gregorio de Tours, tivo que ser un factor potente no reforzo identitario, activo durante 175 anos. O coñecemento relativamente preciso que posuímos dese reino, sobre todo no século VI, gracias ás importantes fontes textuais conservadas, o parroquial Suevum, as actas dos concilios bracarenses, as obras de Martiño e Dumio, demostra un elevado grau de madureza política, cuxas institucións, monarquía, concilios, organización diocesana, articulación do mundo rural, proliferación monástica, pasarán a constituir a andamiaxe do reino medieval e, atravesando séculos, algúns deles acabarán a sociedade galega actual, configurando en boa medida o noso específico patrimonio institucional e cultural. Entre unha fase e outra intercalase a pertenza de Galicia ao reino visigodo, entre o 585 e 711, introducindo un factor orientado noutra dirección, que non pode pasar inadvertido. Se os condicionantes naturais e a instalación de institucións políticas propias como o Reino Suevo ou a provincia da Galicia actuaban no sentido de remarcar a personalidade, unha personalidade diferenciada, eses 126 anos de integración no Reino Toledano non podían deixar de crear vínculos, por febles e superestruturais que fosen, tendo en conta a poca intensidade dos intercambios e a baixa capacidade de penetración na masa do país, pero cando menos vínculos políticos co resto da península, a España visigoda, activando un vector que será recorrente no futuro e que forzosamente tería tamén consecuencias no modelado da identidade nacional galega, é dicir, o vector que nos une a península. O período que se estende entre os séculos VII e X, no que se mella terse acadado o máximo grau de ruralización en Europa Occidental, resíntese da escaseza de fontes historiográficas. En Galicia, desde logo, entre outros motivos, ademais de menor produción e as perdas sufridas, por trasladarse os centros político-cultural sucesivamente, desde Galicia se trasladan a Toledo e a Córdoba. A Toledo, no Reino Visigodo, e a Córdoba, no Califato, no Emirato Califato. Mas do que non cabe dúbida é de que ao longo dos séculos alto medievais, mediante un proceso que non alcanzamos a ver con claridade porque nos faltan as fontes, tivo lugar unha síntese de elementos da que resulta un cambio moi notable, do que a toponimia é testemunho. Moitos topónimos moi antigos, romanos ou prerromanos, desaparecen e aparecen outros topónimos novos. Con respecto á fase anterior debida aínda a romanización. En efecto, a partir do século X, vemos que ese panorama no que recoñecemos a Galicia que se prolongará ata hoxe, cuxos trazos emersen, primeiro de maneira modesta e intermitente, nos poucos diplomas, nos poucos documentos anteriores ao X, nas crónicas asturianas, nos monumentos moi alterados que alcanzamos a datar, pero progresivamente e en medida crecente ata que no século XI a eclosión da era compostelá da plena Idade Media ofrece xa esa imaxe de Galicia a que chegou o francés Emery Picot, ben documentada polo Códice Calistino a Historia Compostelá, un volumen satisfactorio de documentos de rico contido, a lírica dos cancioneiros, a arte románica, desde os templos rurais ata os grandes mosteiros. Grazas a este material, coñecemos os pormenores dun sistema agrario eficiente articulado ao redor do instrumento xurídico do foro que se mantén con estabilidade ata o século XIX e aínda se prolonga tamén entrado o XX, soporte dun elevado volume demográfico cuxo equilibrio se rompe no tránsito á sociedade industrial. É tamén nese período, especialmente nos séculos XII e XIII, cando se conforma
a actual rede urbana co desenvolvemento das cidades e vilas en que hoxe habitamos, cuxa estrutura se conserva nos centros históricos. No terreo político, no século XII, o bello reino da Galicia, de procedencia romano-sueva, fractúrase co nacimento dos de Castela e Portugal, conformándose un espacio político constituído primeiro polo reino de Galicia e León e despois, a partir da unión definitiva con Castela en 1230, un reino de Galicia coincidente xa coa Galicia actual, que se prolonga ata a súa supresión e división en 4 provincias en 1833. Hasta 1833 existe o chamado Reino de Galicia, o nome, polo menos. A evolución dunha sociedade que vai presentando formacións históricas diferentes ao longo do tempo depende non só da súa dinámica interna, sino tamén de catalizadores externos que lle imprimen un rumbo peculiar. A historiografía española, esquematizada por Sánchez Albornoz, atribuiu a formación de España o dobre factor da reconquista repoboación durante 8 séculos, o cal, pola súa simplicidade e desmesura cronolóxica, non é convincente, e moito menos en Galicia, onde se desbota a presenza do Islam. Na orixe e desenvolvemento da Galicia medieval, entre os séculos 8 e 12, semella determinante a influencia de dúas forzas externas procedentes alternativamente, de Francia e al Andalus, xerándose unha inflexión que pode explicar o cambio operado con respecto ao período anterior e creándose as condicións de que nace a era compostelá e a dirección seguida despois. Vou dar un pequeno salto. Entre Francia e al Andalus, Galicia recibe influencias de ambos os dous polos. Con respecto al Andalus, manifestase nas construccións arquitectónicas devedoras dos modelos califais portugueses, sin dúbida deslumbrantes para os galegos do século X, dos que San Miguel de Celanova é o exemplo paradigmático, o exemplo noso. Deslumbrante sería a Mezquita de Córdoba ou Medina Zara. Así como na antroponimia, onde se comproba especialmente, e para desorientación de moitos historiadores, onde se comproba especialmente na área leonesa do reino e entre cristiáns, eran cristiáns de todo tipo, mesmo moitos deles sacerdotes, de todo tipo, o triunfo da moda dos novos árabes, dos nomes árabes. Atopamos incluso a clérigos que se chaman Mohamed. E Mohamed é Mahoma, claro. Mohamed é o profeta. Púsose a moda dos nomes árabes. O Imperio Franco, outro vector que está actuando, por unha parte nos chegan influencias andalusís, por outra parte nos chegan influencias francas. O Imperio Franco, en contrapartida, debe atribuirse á creación do fenómeno xacobeo, polo que compre recoñecer a preponderancia da influencia transpirenaica que acabara sendo absoluta. No século XI, a disolución do califato deixará o camiño libre á corrente franco-papal que se impón rotundamente desde o reinado de Sancha e Fernando I, no século XI, e cuxa representación simbólica puidera ser a coroación como rei de Galicia de Afonso Raimúndez, bisneto dos anteriores, e fillo de pai borgoñón en 1111 na Catedral Compostelá por parte de Xelmire. Ben, a cantidade e calidade de elementos estruturais e superestruturais que agroman durante a plena Edade Media configuran en Galicia unha formación histórica provista de marcada identidade nacional, do que os coetáneos eran conscientes, aínda que as fontes textuais sexan extremadamente remisas a reflectila. Desde fora, segundo vimos, percibiu-nos a Marie Picot, o tipo tópico de galego, a principios do século XII. Desde dentro, polas mesmas datas, vémolo, por exemplo, por coller únicamente unha cita, vémolo na alegría expresada por, cito, todos os galegos, como unha entidade colectiva, polo que chaman a defensa da patria, que proporcionan as naves ordenadas construir por Xelmírez, segundo narra a historia compostelá. Omnes galiciani, galiciani, protectione patriae. A imaxe marcadamente distintiva que ofrece Galicia desas datas proxétase con forza to presente, mas continuamente remodelada pola acción da historia, que introduce novos elementos con maior ou menor capacidade de incidencia. A confluencia con Castela en 1230, con ter consecuencias políticas de longo efecto, non semella actuar en detrimento do desenvolvemento cultural, cousa que, pola contra, sí ocurrirá no 14, en medio das convulsións económicas, demográficas e militares que remataron precipitando o país nunha situación de marxinalidade. Logo, a situación social do século XV, que culminou no desencadenamento do momento irmandiño, xa registran a súa importancia as fontes da época.
que non se pode menosprezar como factor identitario no mesmo momento en que teñen lugar. Por exemplo, xa no mesmo século XV de XVI, quen imaginaría hoxe Galicia sin os irmandiños? Son un elemento do noso patrimonio. O potente reforzo do patrimonio cultural que supuso o barroco do século XVII e XVIII, onde Otero Pedrallo establecía, xuntamente coa cultura castrexa e o románico, un dos tres soportes do ser cultural de Galicia, non pode levarnos a minusvalorar outros elementos achegados polo antigo réxime, como son a marcada ruralización con que se chega ao século XX, o peso da Igrexa en tantos aspectos da vida intelectual e colectiva, ou a propia dependencia política, todo o cal introduce ou reforza trazos definitorios do conxunto da sociedade galega. Por fin, interesa destacar no século XX, co antecedente do momento provincialista de 1846, por obra da xeración Nós e do Partido Galeguista e polo nacionalismo actual, a sistematización da identidade en forma de conciencia nacional incorporada por un sector social, certamente o sector intelectual. Antes de que a partir do século XIX a concepción de España como Estado-Nación impregnase de contido político o concepto de nación, a personalidade diferencial dos galegos recoñecíase sin condicionantes ideolóxicos. Por exemplo, durante o século XVII e XVIII é bastante común identificar a unha persoa literalmente na documentación como gallego de nación. É evidente que, vista desde dentro ou desde fora, Galicia responde á semántica de nación. Porén, en contraste con esta notoria e recoñecida identidade xenérica que permite agrupar ao conxunto dos galegos nunha entidade nacional, a conciencia mayoritaria é notablemente feble, como se comproba no propio camiño seguido pola historia. Galicia non constituiu un Estado propio, por exemplo, e na minoritaria representación institucional que o nacionalismo ten hoxe e tivo no pasado cando funcionou un sistema representativo, particularmente na Segunda República Española. É a realidade, non podemos pechar os ollos ante iso. Como explicalo? Cito: todo nacionalismo é unha resposta política ao problema da identidade colectiva. Definición perfectamente aceptable. En tal caso, é que non existe en Galicia un problema de identidade? Ou o que máis probable? Pode ser que, malia existir o problema, non se perciba como tal? O tema foi abordado desde hai tempo, pois estaba no cerne das preocupacións da xeración Nós e segue a ser hoxe recorrente, polo que non son en absoluto descoñecidas as causas de natureza histórica, o comportamento secular dos grupos hexemónicos, en particular a Igrexa, de natureza sociolóxica, a estrutura social do país e a posición ao respecto adoptada polos diferentes sectores sociais, ou económica, o papel xogado pola burguesía. Mas por motivos circunstanciais, quixera agora facer mención, con simple intención de incrementar o material epistemolóxico, doutro factor procedente do campo da socioloxía, mas tamén de carácter psicolóxico, terreo no que, por certo, tampouco faltan incursións. Sendo consciente, e con todas as precaucións, detrase dunha chega parcial, nin principal, nin separable das demais. Na lección de clausura do simposio España contra Cataluña, unha mirada histórica, celebrada en Barcelona en 2013, o profesor Salvador Cardús, da UAB, da Autónoma de Barcelona, presentaba o relatorio titulado La humillación como a factor desencadenante de la eclosión independentista. Unha exposición empírica da correspondencia entre a reiteración de determinadas actitudes políticas por parte dos gobernos españois sentidas en Cataluña como humillantes. Unha relación entre eso, ese sentimento de humillación, e a recente evolución dese sentimento ata configurarse unha maioritaria opinión independentista entre a poboación catalana, que previamente non era maioritaria. Confesándose o profesor Cardús, confesándose durante moito tempo remiso a prestar atención a tal metodoloxía, tomada dunha corrente sociolóxica anglosaxona e en particular dos traballos de Evelyn Lindner, onde a autora sinala que, tratándose dun atentado que dan a dignidade dunha persoa ou dunha colectividade, a súa percepción, a percepción de humillación, é subxetiva e ben determinada polo contexto cultural,
Partindo desto, o profesor Cardús propuño agora considerar o sentimento de humillación como un resorte decisivo da resposta nacionalista. Trasladando o caso galego, propoño indagar se será posible reunir ao longo da nosa historia episodios susceptibles de compoñeren algo semellante àquel memorial de greulles, memorial de queixas, que as institucións catalanas presentaron en 1875 a Afonso XII, cos efectos que fácilmente suporemos. Así pois, ofrecería un condensado, agora se queda moi pouquinho, así pois, ofrecería un condensado repertorio susceptible de todo tipo de retoques, tomándose en consideración non aquelas circunstancias que pudiéramos hoxe cualificar como agraviantes ou humillantes en sí mesmas, sino aquelas das que temos constancia de que en algún momento do pasado seren encaixadas como tales. A perda de capacidade de decisión e mesmo de intervención de Galicia, que tivo lugar a finais do século XIV, privadas as cidades galegas de representación nas Cortes da Coroa, onde se decidían as cargas tributarias, a facultade trasladouse a Zamora. Era Zamora quen decidía a carga tributaria que correspondía a Galicia. E iso era sentido, xa, no remate da Edade Media, como un agravio. Non pasaba desapercibido. Segundo reflicten as peticións elevadas a Enrique IV a mediados do século XV por procuradores de varios concellos nun tono dabondo vitimista, lamentando o abuso derivado do sistema, que, segundo eles, beneficiaban a León e a Castela, literal, en detrimento de, literal, da pobre Galicia. Ben, entramos no vitimismo. Pouco despois desas queixas, tiña lugar a dura intervención militar dos enviados dos reis católicos, cuxo episodio máis coñecido foi a execución de Pardo de Cela en 1483, que, ademais das vítimas dos combates, produciu un número non suficientemente cuantificado, pero sí, polo que sabemos, elevado de mortos e fuxidos, cun efecto de pánico que o cronista Vasco da Ponte, sobre o ano 1530, confirma ter causado, literal, espanto. E aínda supoñendo que unha boa parte da poboación puidese aplaudilo, que lle cortasen a cabeza a Pardo de Cela, e outra, o máis seguro, o ignorase, ese espanto sería sentido por un número elevado de persoas, capaces, ademais, pola súa elevada posición social, pois eran, sobre todo, xente da nobreza, de crear opinión, desto que se chama crear opinión, polo que a coñecida doma de que fala Zurita, redondeada logo por Castelao co da castración, probablemente sexa eco dun sentir estendido no seu momento, e o episodio ben admitiría ser cualificado entre os moi humillantes. En relación con isto, e por proximidade cronolóxica, debemos poñer o fracaso da xestión realizada en 1520 por relevantes persoeiros dos estamentos privilexiados, o arcebispo Fonseca e os condes de Andrade e Benavente, ante Carlos I, o emperador, para a obtención do voto en Cortes, estando estas excepcional e circunstancialmente reunidas en Compostela, asegurándolle a fidelidade do reino de Galicia na difícil conxuntura do movimento comuneiro desatado en Castela. Demanda que chegou a ser tomada en consideración, pero finalmente ignorada, sin tan siquera concederse a audiencia aos peticionarios, ainda que eran o arcebispo e os condes, ante o que estes reaccionaron, dice, de forma tumultuosa. Deberon montar un espectáculo. O cal non constituía un desprezo puntual, sino que se marcaba nunha constante de longa duración, presidida pola frustración grupal destes sectores dominantes da sociedade galega, do que tiveron que ser conscientes, marcando o tono con que Galicia entraba no antigo réximen. É así como Galicia vai entrar no antigo réximen. Non pode por iso sorprender o carácter netamente apoloxético, como di Barreiro Fernández, que o licenciado Molina exhibe en Armas e triunfos de los hijos de Galicia, onde se acusa un sentimento de agravio generalizado, probablemente compartido polos destinatarios da obra. A instauración en España do Estado liberal a partir de 1833 trouxo consigo a centralización territorial, desaparecendo a noción de reino, encarnada até ese momento pola Xunta do Reino, establecendo a división en 4 provincias directamente dependentes de Madrid, o cal suscitou xa no seu momento resistencia por parte de membros da Xunta que querían evitar o que chamaban o despoxo das escasas prerrogativas e o menoscabo ata o infinito, decían, dos bellos dereitos do reino.
Pero a resposta máis contundente produciuse na Revolución de 1846, dirixida por unha Xunta Superior Provisional de Goberno de Galicia, cuxo manifesto do 17 de abril dese ano, redactado por Antolín Faraldo, lembrando aínda a pasada existencia do reino, contén a queixa, agora sin asomo de vitimismo, de ser Galicia tratada de él como unha verdadeira colonia de la corte, sempre humillada, pero disposta agora, di, a levantarse de su humillación e abatimento, mostrando, polo tanto, a nítida consciencia dun agravio colectivo. O século XIX foi época de profundas transformacións asociadas á Revolución Industrial, que en Galicia presenta un balance final deficiente. Avanzo. Como é ben sabido, a industria conserveira debeuse a fomentadores cataláns e en medio dunha acusada conflictividade cos pescadores, cuxos sistemas tradicionais de explotación víanse perxudicados, así como tamén conflictividade coas élites locais implicadas na pesca, incapaces de competir cos sistemas extractivos importados e contra a ampla organización de capital dos cataláns, frustrándose desta maneira a aparición dunha burguesía industrial autóctona. A sucesiva frustración de proxectos, desde o fracaso dunha efímera casa de contratación na Coruña no século XVI para o tráfico con Extremo Oriente, ata a liquidación da industria textil no século XIX e a particularidade da industria conserveira en mans de cataláns, non podían redundar máis que na febleza mostrada pola economía galega do século XX, cuxa manifestación máis notoria foi a masiva e persistente migración de poboación rural padecida xa desde o século XVIII. En contraste coa xeneralizada industrialización que durante ese século caracterizou as economías europeas máis dinámicas, Galicia experimentou a perda dunha boa parte das súas actividades de transformación e de orientación mercantil, producíndose a ruína das actividades téxtiles e da agricultura en xeral, unida a unha inexistencia de alternativa febril, di Carmona Abadía. A emigración prolongouse ata o século XX e pasou a constituir tamén un sinal identitario, Galicia e a emigración. E é un inequívoco indicador dunha disfuncionalidade económica e social, toda vez que está inserta no problema do subdesenvolvemento. Pois, obviamente, a inmigración supón un desaxuste entre poboación e recursos e unha perda de poboación laboral. A marxe da casuística individual, dos que triunfaron ou deixaron de triunfar, e da creación de fluxos de capital, finalmente desviados co asunto das caixas de aforros, a inmigración non pode ser considerada unha opción exitosa. Foi seguramente o impacto provocado pola tasa de emigración tan elevada e duradeira o que a convertiu nun trazo asociado á propia esencia da sociedade galega, e desde moi cedo se percibiu como unha desgraciada lacra, abonda con ler a Rosalía, e un signo de fracaso económico, que en 1973 tivo formulación científica en O atraso económico de Galicia, de José Manuel Beiras, facendo que desde entón o atraso, entendido en liñas xerais como un, cito, crecente distanciamento dos focos máis dinámicos da economía española e, por tanto, da europea, pasase a constituir, tal vez, o máis patente signo de agravio histórico. A teoría do atraso viuse reforzada no 1975 por traballos de Camilo Nogueira e Ramón López Suevos. Camilo Nogueira chegou ao argumento da falta de integración da economía galega, posto que cada un dos sectores está integrado na economía española, pero non na galega. Por a súa parte, López Suevos puño acento na dependencia do país que, di el, impide a utilización do excedente xerado en Galicia ou que remiten os emigrantes nun proceso de crecemento acelerado da economía galega, así como na superexplotación do traballador mediante o recurso a simbiose propia do capitalismo periférico. Certamente, a situación de Galicia cambiara desde o século XIX, pero para instalarse nese capitalismo periférico causado pola dependencia. E seguirá evoluindo no futuro, non hai as transformacións das décadas inmediatas ao cambio de milenio, o cal conduciu a albergar a esperanza, agora, recentemente, albergar a esperanza de podermos superar o atraso, poñéndose énfase nos efectos derivados do remate da ditadura e da integración na Unión Europea. Mais o certo é que a proposta do atraso de Beiras móstrase, dice, cito, resistente a todas as críticas. E iso é por algo, porque semella reflectir unha realidade mensurable, sexa cal sexa a utilidade social. Hai quen di que falar de tal que non ten utilidade social. Ben, non será útil, pero é a realidade. Por iso, na reedición de 1981 da obra de Beiras,
reafirmábase este na punxente realidade da súa análise, ao constatar que a economía galega se mantiña globalmente no atraso a pesar de todas as mutacións. E aínda anos despois, nunha entrevista concedida por Beiras en 1989, sostiña que as mutacións que se deron non atixen o cerne da problemática económica de Galicia. Desde aquel ata hoxe vai moito tempo cronolóxico. Pero ademais dos estudos de Xoán Carmona sobre a evolución industrial que ilustran o mesmo panorama, outros máis recentes confirman rotundamente que o atraso, con relación ao contexto en que se insire Galicia, España e Europa, manténse ou aínda se acentuou. Manuel Cao, deténdose nos resultados inducidos pola política económica da Xunta nos últimos decenios do pasado século, constataba que os resultados son máis negativos que positivos e demostran un empeoramento dos indicadores. Tendencia que lonxe de terse continúa, polo que anos despois Antón Bamonte percibía que as debilidades estruturais foronse poñendo de manifesto, facendo máis posible que nos tornemos nunha escura provincia, no transo de desandarmos así o camiño tan dificultosamente andado ata a nosa Constitución en nación. Os últimos indicadores económicos son certamente preocupantes. Nese sentido apunta, por exemplo, o traballo de Elmiro López Iglesias, publicado no 16, segundo cal se confirman as pésimas expectativas, pois as mutacións das últimas décadas configuran un escenario marcado pola desindustrialización, a elevada tasa de desocupación, o paro, e a caída das tasas de actividade, xunto ao aumento da temporalidade, reducíndose de modo apreciável a porcentaxe de poboación que traballa, reflexo da incapacidade da nosa economía para xerar emprego, cun retroceso observado nos niveis de vida desde o 2010. De maneira que, como era de temer, a integración na Unión Europea non reduciu distancia con relación aos países avanzados, e non só de Europa, sino mesmo de España. O suposto efecto de osmosis que se pregoaba, ao entrar na Unión Europea, todos imos ser iguais, casi como efecto automático da propia integración dos mercados, falto de transformacións internas non tivo lugar. Acerca do cal, nós, os galegos, xa debíamos saber algo, pois hai séculos que Galicia está integrada nun marco supranacional de libre mercado chamado España, sin que, male o tempo transcurrido, os séculos que pasaron, se producise a equiparación económica cos territorios máis desenvoltos, Cataluña e o País Vasco, cos que mesmo é posible que a distancia real non a dos modos de vida e consumo aumentase desde os inicios do antigo réximen, é dicir, precisamente desde o momento da integración, alimentando esa degradación da imaxen de Galicia que se fixo tópica en España. A partir do século XVI hai unha imaxen tópica que denigra a Galicia. En efecto, o trasvase de poboación, da poboación rural, do que deriva o abandono da agricultura, non se dirixiu cara a industria, sino sobre todo ao sector servizos. E a mellora de certos indicadores débese ao estancamento demográfico e ao carácter subsidiado, por tanto dependente, procedente das transferencias públicas, principalmente das derivadas do sistema de seguridade social. Cada vez estamos máis subsidiados. Se a partir de todo dito, propoñemos de forma resumida que a actual situación económica de Galicia se caracteriza polo estancamento e a reducción do tecido produtivo, a presenza de industrias, se caracteriza tamén por isto, pola presenza de industrias e actividades de enclave e nocivas, celulosa, minerías, eólicas, o abandono da agricultura, o declive da pesca, o caso de Pescanova, un monocultivo antiecolóxico, o seu eucalipto, o retroceso demográfico vexativo e a migración de xente nova e a evasión de recursos financieiros, caixas de aforro, cabe concluir que o atraso incrustado no noso corpo identitario sigue sendo, e en medida moi alta, un agravio histórico. Tanto é así que, aínda en maior proporción que os acontecimentos de índole política, foi a consciencia do atraso e da dependencia económica o argumento que máis mobilizou a opinión en favor dunha demanda de envergadura nacional e mesmo cara a formulación política de signo nacionalista desde que tal corrente fixo acto de presenza en Galicia, como sería no Manifesto da Revolución do 46. Ese agravio. Ou na ilustración tan coñecida de para que remate esta vergonza da campaña do plebiscito do Estatuto do 36, explícita verbalización dunha vergoña colectiva, dunha humillación. Naquela altura, en xuño de 1936, ese sentimento contribuiu á movilización dun elevado volume,
fose cal fose a súa contía, da poboación galega co resultado da aprobación do Estatuto, aínda que inmediatamente ese estado de opinión, digamos, Galicia moi autonómica, moi republicana, ese estado de opinión se vise matizado, en sentido negativo, pola escasa resistencia, pola escasa capacidade de resistencia ao golpe de Estado e a guerra. Moito despois, rematada a ditadura, a actual autonomía sumou ao panorama que viñemos mostrando novos sinsabores no terreo político, que, por desgracia, non se restrinxen a un contratempo conxuntural, sino que pola súa teimosía semellan ser tamén estruturais. Este é un estrambote estrambótico final que fago. Que decir daquela preautonomía de 1979 presidida polo doutor Don Pepito? Ou a reelección de 1990-2005 dun fascista confeso, Fraga Iribarne, como presidente de Galicia? Non son acaso humillantes? Pero a humillación, lembraba o profesor Cardús, actívase con dous resortes. O primeiro é un feito obxectivo, unha violencia. Pero logo hai outro subxetivo, a súa percepción como algo inaceptable. E é que, parafraseando a Rosa Luxemburg, as cadeas só se perciben se te moves. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas, profesora Anselmo. Abrimos agora unha rolda de intervencións, de preguntas. Esta compañeira co micro. Final, hai alguén máis? Nada, a ver. Se non pode empezar, nené. ¿No? Que empece. Claro. Claro, empeza. E que sabes que pasa? Que eu, ao mellor, vou a decir unhas cousas e a pedirle a este home que me fale dunhas cousas que igual os demais non lle interesan. Sempre vai relacionado bueno, pero co que non falaches, hai ninguna pero... outra palabra pedida, podes... Non queredes falar nadie, por favor, antes. Non. Bueno, entón, eu non sei se o notaches, seguín aplaudindo sola cando acabaches de falar. E quería que, dado que falaches de todo isto e tal, me fixeras unha breve, ou non tan breve, reflexión co que nos pensan facer agora na Ulloa, o Altri, ese que nos queren meter aí. Sabes de que te estou a falar? Sí, perfectamente. Bueno, pois a min, como me parece que xa sería o colmo dos colmos que lle podían facer a Galicia, pois quería que ti me dixeras algo máis do que podo decir eu. Eu podo decir moitos pecados sobre isto, pero non quería decir nada máis que escoitarte a ti. No, que queres? Creo que aí como cidadán común non teño nada que engadir. Hai un caso sangrante que reúne o da industria de enclave e o da destrución e vai contribuir de maneira enorme da biodiversidade. Que vai devolver contaminada a Vila García, que vai destruir o marisco de Vila García e todas as formas de vida dos mariñeiros, etcétera. Eu penso que é un asunto a tratar moi seriamente, porque se non nos levantamos todos e non facemos moita forza, solo co... é que eu teño 90 anos, entón vexo que o tempo se me acaba, que as cousas me quedan sin facer. E resulta que vexo que a xente, pois xa estamos alegando, xa fixemos alegacións, xa están non sei cantas alegacións al arriba, pero de que coño de alegación? De que estamos a falar de alegacións? É que estamos alegando. Non é que temos que ir e facer a forza que sea posible para que estes fillos da gran tal non nos metan outra vez
unha ence aumentada e corrixida como a que temos aquí. Eu levo toda a vida loitando contra a ence, sin conseguir nada. Mais que me digan pola calle, ti non pensas morrer nunca. Pois non, hasta que acabe con isto, pero non vou a poder acabar. Entón, por favor, fálanos de Altri, dime os que vamos facer. Organízanos desde aí, que te das máis forza que eu desde aquí. Pois digo eu que hai un precedente, efectivamente, son tan subxetivas as reaccións ante este tipo de violencias, que, en cambio, o caso de Nunca Máis foi un sentimento de humillación. Aquelo sentímolo como un agravio colectivo enorme e deu lugar a unha movilización, como había moito tempo que non se daba. A ver isto que dá. É que se non quedamos, imos quedando sin país. Se é que queda algo, xa. Algúnha outra pregunta? Hola, boas tardes. Faime moita vergoña, porque soy catalana e llevo aquí 2 meses, entonces lo voy a hacer en castellano, lo siento. Sí, o sea, el tema nacional es como una cuestión y la identidad compleja, ¿no? Has hecho como una retrospectiva donde yo he hecho de menos a faltar como algunas cosas, ¿no? Como el tema de la burguesía galega, dónde queda o dónde quedó y de quién depende, y eso creo que es un hecho como muy constitutivo del nacionalismo catalán y de Euskal Herria, y que creo que marca una diferencia. A mí ese nacionalismo burgués tampoco es el que me interesa un nacionalismo de clase y que se articule internacionalmente en base a esa tradición de lucha, pues, obrera, ¿no? Y de revolución social. Entonces, sí que te quería preguntar un poco cómo se puede articular, ¿no? ese concepto de nación, que además creo que aquí es bastante bonito, porque sí que el tema nacional se ha articulado siempre mucho más desde esa clase obrera o esas clases más populares, pero ahora que estamos en una desintegración completa de qué es la clase obrera con este capitalismo atroz. Me gusta mucho la obra esta de Mark Fisher, que habla de realismo capitalista, en el cual explica que es más fácil imaginar el fin del mundo que el fin del capitalismo. Entonces, con este panorama, ¿cómo se puede articular, ¿no? esta identidad galega a la vez que esta identidad de clase está completamente fragmentada? Tengo más preguntas, pero... É complicado, non sei que che podo decir deso, porque é un tema profundo, claro está. Eu viña a falaba de outro asunto, nin da historia exactamente do nacionalismo, e moito menos da historia da burguesía galega. A burguesía galega, pois, é un grupo social que nun momento histórico determinado, cando se configuran como tal clase moderna, aquí frustrase por diversos motivos, desde o fracaso de iniciativas a finais do século XV, bueno, cando se forma, que realmente parece que nos vimos moi atrás, pero a burguesía non naceu no século XIX, claro está. Pero eu que nestes momentos creo que as formas
en que debemos encarar os análises da sociedade non se poden basear, sei que isto, en fin, pode resultar moi así, moi controvertido, pero vamos a ver, Marx e Engels escribiron o Manifesto Comunista en 1848, creo. 1848, van casi 200 anos. E que van casi 200 anos. E que a sociedade na que viviu Marx, cando fala do proletariado e do papel do proletariado, fixémonos que non é únicamente unha demanda económica, senón que é unha demanda especialmente de dignidade social. E, en realidade, a consigna do movimento obreiro é a emancipación da clase obreira, non é o enriquecimento da clase obreira, é a emancipación. Pero a clase obreira, nese sentido, emancipouse. E que hoxe a quen lle chamas proletario? Nin clase obreira. E igual o toman como un insulto. Non vayas ás portas de Citroën a decir que son proletarios. Non saben nin o que. Non saben nin o que é eso. E que pasou moito tempo. E que cando Marx escribe e fala da clase obreira, está falando de un sector social que finalmente ten que emanciparse porque non ten nin dereito a voto. E que non poden votar. E que non están integrados na sociedade. Por lo tanto, eu creo que nós non podemos tomar o material epistemolóxico do século XIX, nin do século XX, non é o dos anos 70, e que a historia e que o tempo correu moito. O digo por eso de nacionalismos burgueses ou non burgueses. Hai nacionalismos ou non hai nacionalismos? Hai nacionalismos ou hai imperialismos? E non todos son nacionalismos. Non hai un nacionalismo galego, vasco e catalán e un nacionalismo español. Non hai un nacionalismo español. Iso chamase chauvinismo ou imperialismo. Cada cousa ten o seu nome. Hai fascismo. O nazismo non era nacionalismo, era fascismo, era nazismo. Franco non era nacionalista. Nacionalista foi Companys, ao que fusilou Franco. Nacionalista era Castelao e Alexandre Bóveda, fusilado. Claro, ese é o nacionalismo. Pero se seguimos co criterio dos nacionalismos de clase, pois, a verdade, non sei de que clase. Non sei de que clase. Non sei os palestinos, se son todos obreiros, non sei se os vietnamitas eran proletarios realmente. Creo que hai que actualizar as coordenadas do noso pensamento. E non digo que haxa que desbotar o marxismo. É un avance e un instrumento imprescindible, é un avance na investigación histórica, na investigación social, pero non o podemos estar reproducindo o marxismo dos anos 70, cando parecía que ia haber unha revolución mundial, tal e cual, non podemos, porque entón non chegamos a ningún sitio. E que entón quedámonos no quieto. O beso así. Bueno, esto sería para muchos debates. Yo creo que sí que los nacionalismos sí que son de clase y claramente está en Cataluña donde gobierna, bueno, ahora Esquerra, que para mí es un partido progresista pero muy liberal, que no da respuesta a los problemas de la mayoría de la sociedad. Clase obrera, yo le llamo a la gente que destina el 40, 50, 60, 70% de su sueldo a pagar una hipoteca o a pagar su piso. Y claramente en Cataluña, cuando hubo todo el procés y todo el referéndum y todo esto, la derecha catalana se tiró atrás también, ¿no? con todo esto, aunque la sociedad pedía ir hacia adelante. Entonces, al final, estas clases que sí que son las hegemónicas y que sí que son las que ostentan este poder, sí que son las que tienen que perder como mucho más y a la vez que te articulas con ellas, también la historia habla, ¿no? de cómo esa clase burguesa te traiciona. Y ha pasado muchas veces, entonces solo quería saber tu opinión un poco también
de lo que me ha respondido, pero quería hacer la réplica. Muchas gracias. Ola, eu primeiro de nada moitas gracias pola charla, que me parece unha perspectiva histórica moi interesante. E quería preguntar, cheguei un pouco tarde, entonces tampouco sei do que se falou ao principio, pero quería preguntar sobre unha destas cousas que se falaron ao final, unha destas humillacións que foi o goberno, no? Ya práctica identificación despois na cultura popular de o goberno de Fraga, que foi unha persoa precisamente ao servicio e que o foi durante moitos anos dese chauvinismo español, e o goberno que tivo en Galicia. E aí, claro, eu quería preguntar por como se pode elaborar un discurso que diferencie claramente entre as formas e os dispositivos ideolóxicos tinguidos de nacionalismo, dun certo nacionalismo, sobre todo no tocante á cultura popular e no respeto a certas figuras, que Fraga especialmente, porque, bueno, hai varios partidos populares, no, pero Fraga especialmente, e a xente afecta a Fraga, levou adiante, e que de alguma maneira fai que moita xente que realmente se identifica primariamente con Galicia, que se identifican como galegos, se identifiquen tamén co discurso dun Partido Popular que vemos día tras día que está ao servicio precisamente do imperialismo que goberna dende Madrid. Entón, para min é moi interesante como se pode elaborar un discurso que poña o énfase precisamente nesa diferencia entre un pseudonacionalismo, unhas formas nacionalistas do discurso, e un nacionalismo real. Porque a min sempre me resultou tremendamente fascinante como se foi configurando ese espacio ideolóxico aquí. Estou totalmente de acordo co sentido da túa intervención. Penso que esa é a clave. É verdade. Hai un Partido Popular e, efectivamente, hai unha masa popular en Galicia que se identifica con eso. Que se identifica, e non precisamente por reaccionaria, senón hai algunha outra fibra que se toca aí. Eu creo que hai cabezas pensantes no país que se teñen que poñer a traballar neso, non repetir eslogans, non podemos seguir repetindo o mesmo que nin dormir nos loureiros, porque a isto se aparece cíclico. A situación actual non é novedosa, polo menos porque somos maiorcitos, non é novedosa. Aquí xa houve ocasións anteriores con 400 e pico mil votos tamén e todo eso. Non pensemos que agora isto vai sobre rodas. Non. Entón, hai que repensalo. Hai determinadas circunstancias coyunturais, pero aquí hai que saber como dirixirse a esa masa popular, non do Partido Popular, sino do povo, a esa masa hai que ofrecerle un discurso co que se identifique. Pero claro, certas propostas a esquerda ten que pensalas, a chamada esquerda, e creo que hai unha esquerda real, coherente aquí, que non hai noutros lugares, efectivamente, outras esquerdas de outros lugares logo en cantidad de temas recúan vergonzosamente. Aquí creo que sí, que hai certa claridade de posicionamentos e de análise, pero hai que ver como somos capaces de ofrecer unha alternativa que ten, además, moitas posibilidades, porque vese nos procesos electorais, posibilidades hai moitas. Pero como eso, somos quen de facerlle chegar a esa xente, digamos, o votante do PP. Porque, mentres non cambie eso, mentres non haxa hai un trasvase, imos a seguir repartíndonos a tarta entre os mesmos. Pois, xa digo, hai mentes pensantes no país. Eu, sempre que se fixeron porras acerca de tal, fallei sempre. O sea, eu, para eso sí que non, pero hai xente que ten unha claridade de análise política moi, moi elevada.
Se non hai máis intervencións, pechamos aquí esta sesión de tarde dándolle as grazas novamente a Anselmo pola súa charla e o seu tempo. E vémonos a 8 na conferencia desta noite con Alicia Puleo e lembrade que tedes que asinar quen está matriculado ao profesorado. Moitas grazas. Moitas grazas a todos.